Boas, queridiña, queridiño, queridiñe, martes de volta á rutina despois das vacacións e quixen amenizalo cun retorno a 2022. O madrugón de hoxe sentiuse ben duro e as 8 horas de traballo moitísimo máis. Nin sequera esperei o querido para comer. Son o peor, pero sobrevivín á xornada laboral de hoxe. Xa liberada, tarefas de adulta, visita fugaz ao taller, un coche chegóseme demasiado, pouca cousa, pero aí está. Repoñemos víveres e fago esta receita que me ten encantada para estos días de calor. O importante é facela con tempo para metela na neveira e que este fresquiña. Se tes algunha outra idea de cea así de verán, benvida é, porque a mí faltaba un pouco de inspiración. Aínda co cansancio que teño, ven unha clase da academia e remato o día como comecei. A ver se consigo que deixen de saírme graniños, por favor, que teñen un par que me están molestando moitísimo. Espero que algunha das persoas que me vía daquelas ande por aquí e se che apetece este tipo de contido, pero con máis calma, tes a ligazón no meu perfil. Aboriño!